do verdadeiro amor. Deixa-te ir, sim, deixa-te ir. Segue o instinto animal. Esta noite nada sairá mal. Mentres non espertes. ¡Aprensivo! Pero a quen temos aquí? Metro e medio de puro amor. Alguén que nunca destacou polas súas habilidades pusilísticas. Peso Pulga, Lisandro Oñomo de Samotracia. E por último, alguén que non precisa presentación. Ela é ferretería fina, ten unha Leatherman entre as súas pernas. Ela é